aparte do tema de mitigación, de reducir emisións e demais, temos tamén, digamos, o eixe da pobreza enerxética, a loita contra a pobreza enerxética e o eixe da adaptación ao cambio climático, non? E estes aspectos foronse incorporando ao pacto segundo foron formando parte da política climática da Unión Europea. Entón, un pouco o motivo deste webinar é explicar o apoio que presta a Oficina Técnica aos concellos para poder estimar cal é o alcance da pobreza enerxética en cada un dos municipios. Entón, imos comenzar. Ben, eso, o obxecto desta sesión é explicar varias metodoloxías realmente e como rexistrar o pilar ou o eixo da pobreza enerxética en MyCovenant, non? Que é a plataforma na que rexistramos os paces dos concellos. Ben, que partes? Bueno, imos explicar brevemente. Será unha sesión de 20 minutos, despois deixaremos un tempiño para comentar dúbidas e demais. Pois, que a pobreza enerxética dentro do pacto das alcaldías, en que consiste a avaliación, a avaliación da vulnerabilidade enerxética, unha metodoloxía de avaliación da vulnerabilidade enerxética, digamos, full, non? Aos máximos que se pode chegar, que apoio que respaldo nos dá a Estrategia Nacional contra a Pobreza Enerxética e dous métodos, digamos, preliminares que non servirían para definir exactamente cal é o alcance da vulnerabilidade enerxética, onde se produce, por que causas, etcétera, non? Vamos, de forma máis avanzada, pero si permiten estas dúas metodoloxías, pois, ir, digamos, responder aos requerimentos que ten o marco de presentación de informes do Pacto das Alcaldías hoxe en día, que é basicamente ter avaliada a pobreza enerxética nos municipios, non? Cun indicador, que agora veremos. Ben, a incorporación ao Pacto das Alcaldías, como sabedes, pois eso, o Pacto das Alcaldías traslada a legislación, a regulación de clima e enerxía da Unión Europea aos municipios e con respecto ao que é a pobreza enerxética, pois estes foron os pasos a dar, non? Sobre todo, o cambio importante foi o Pacto Verde Europeo a finais de 2019. Houve unha recomendación da Comisión no 2020 e vaise producir e isto foi o que se trasladou en 2022 ao marco de presentación de informes do Pacto das Alcaldías e vaise tamén celebrar digamos, vaise aprobar un fondo específico para a pobreza enerxética ao longo de 2026 dentro das medidas do Fit for 55 que se espera máis ou menos poñelo en marcha, non se puxo en marcha aínda, pero vai se poñer en marcha seguro en 2026. Non está aprobada a decisión en abril de 2023. Por tanto, tamén haberá fondos europeos para esta cuestión, non? Como decía antes, son tres eixes, o que é o pacto, a mitigación, a adaptación e a pobreza enerxética, non? E o que implica a pobreza enerxética se define, non? E hai un pouco consenso entre que a coincidencia, non, de ingresos baixos, de custos altos da enerxía e de baixa eficiencia enerxética, a que se poden engadir tamén malos hábitos en xeral, non? De enerxéticos. Entón, cando confluen estes tres factores, dáse situacións de pobreza enerxética. Xa polo miúdo, o que é en concreto, que é o Pacto das Alcaldías, máis aló da legislación europea, pois
cando se aproba o European Green Deal, hai unha parte que se introduce que é a transición xusta. O criterio de transición xusta é non deixar ninguén atrás, non? Se hai que facer unha transición enerxética non pode ser a costa dos máis empobrecidos, os necesitados. Polo tanto, se introduce un aspecto, aparte de cambiar o reto para a neutralidade climática en 2050, a reducción de emisións con prazos parciais, non? De reducción, reforzar a adaptación ao cambio climático, tamén se introduce este eixe da loita contra a pobreza enerxética, non? E a idea de ter unha enerxía sustentable, segura e asequible, que é importante, aínda que aquí non está escrito, é moi importante. E no 2022, igual que tiñamos pois unhas obrigas como os concellos adheridos, pois tiñan unhas obrigas de introducir no PACES e nos seus informes de seguimento, pois medidas e inventario de emisións, medidas e avaliación de riscos e vulnerabilidades respecto á adaptación, pois tamén temos que avaliar, dende 2022, temos que avaliar a pobreza enerxética no noso municipio, ter un obxectivo estratégico de reducir a pobreza enerxética, debemos afrontala, abordala, e ter medidas contra a pobreza enerxética. E un pouco isto trasladado ao contido dos PACES, pois é que a versión primeira do PACES, digamos, incluía unha estrategia, os documentos do plan de acción, o inventario de emisións, non? E unha avaliación de riscos e vulnerabilidades. De repente, claro, cando introducemos a pobreza enerxética, temos que introducir tamén unha avaliación da pobreza enerxética nesa primeira versión, xa a partir de xaneiro deste ano. Por tanto, a grande parte dos concellos galegos non contan con esta avaliación hoxe en día e por iso tamén facemos o webinar e deseñamos as ferramentas para cubrir esta eiva, non, que hai nos PACES, non? A partir de aí, xa na segunda versión do PACES, xa temos accións de mitigación, accións de adaptación e accións contra a pobreza enerxética, non? Pero insisto, a partir do 1 de xaneiro de 2025, o contido, quer dizer, se un concello se adire agora e fai o PACES agora, ou está adherido e non fixo o PACES e o fai, ten que ter a totalidade deste contido, non? Vemos que este cadro valería, sin os comentarios, ata 1 de xaneiro de 2025. A partir de xaneiro de 2025, temos que ter o contido completo do PACES. Os, digamos, 8 apartados. Ben, temos estrategia no PACES, temos avaliación e temos planificación. Pois, no que atinxe a pobreza enerxética, temos que ter unha meta xeral, antes de 1 de xaneiro de 2025, que pode ser unha meta como abordar a pobreza enerxética, que é unha meta é un tema un pouco, xa veremos que xa dá unha solución a esta a propia plataforma. Unha avaliación na que hai 56 indicadores propostos por a plataforma, dos que 24 son indicadores de monitorización e que sirven para medir e facer seguimento á pobreza enerxética e 32 son relacionados ca pobreza enerxética. Por exemplo, dispor de transporte público. É un indicador que non mide a pobreza enerxética, pero está relacionado. Se temos transporte público, imos desplazarnos a menor custo que se temos que desplazarnos obligatoriamente en transporte privado. Por lo tanto, vai nos axudar a evitar caer nesa situación. Isto asusta, non? 56 indicadores son moitísimos, pero a plataforma e o marco de presentación de informes exixe un único, o sea, reportar un único indicador, vale? Para avaliar a pobreza enerxética. E por último, temos accións contra a pobreza enerxética, nas que hai, en total, establecese 6 sectores, non? No tema da enerxía, no tema das instalacións e a vivenda, no tema do transporte, no tema socioeconómico, no tema legislativo, non? O normativo, non? Podemos aprobar bonificacións fiscais, por exemplo, non? O tema
aí entraría no normativo, pois entrarían medidas como bono social, non? Eléctrico. Pois estos son é un pouco o esquema. Polo tanto, nós temos que establecer, temos que resolver este tema, ter unha meta antes de 2020, o sea, unha meta de loita contra a pobreza enerxética, un indicador de avaliación da pobreza enerxética e unha medida de loita contra a pobreza enerxética. E iso é contido obrigatorio dos PACES a día de hoxe. Ben, comezamos pola estrategia, non? Sabemos que a estrategia, isto é un pantallazo da propia plataforma, nos marca que temos que abordar a pobreza enerxética para asegurar unha transición xusta. Temos que marcar simplemente un ano obxectivo e un ano de referencia. O ano de referencia, aquí temos 2010 porque era o que estaba na pantalla, pero temos que poñer de referencia o ano de avaliación da vulnerabilidade enerxética. O último ano acabado, digamos, sería 2024. Se non tivésemos datos para avaliarla para 2024, que vai ser o que aconteza de momento, temos que poñer o ano anterior. O sea, os datos que utilizamos para facer esa estimación do alcance desta problemática, non? E o ano obxectivo, pois, poñeremos 2030, 2050 o ano que consideremos para que vamos a empezar digamos, a ter resultados na abordaxe deste problema, non? Ademais, aínda que non é un contido obrigatorio, está no exixindo para a validación dos PACES, temos que poñer unha visión a longo prazo que inclúa mitigación, que inclúa adaptación e que inclúa pobreza enerxética. Temos que facer referencia a eses tres aspectos. Iso con respecto á estrategia, que é un dos contidos do plan de acción e da plataforma de MyCovenant. Con respecto á avaliación, ¿no? Que un pouco que nos trae aquí, temos un indicador, basicamente hai só un indicador obrigatorio. Os 56 indicadores hai un que é obrigatorio, que a porcentaxe de persoas ou de fogares que gastan máis dunha determinada porcentaxe, non? Ten un gasto excesivo en servicios enerxéticos, non? Xa veremos. Podemos escoller entre persoas ou fogares, que tipo o sea, cal é a base do indicador. Temos que seleccionar a referencia, ¿no? Aquí se puso en 2023 porque é os datos que nos permiten estimala hoxe en día, e poñemos o nivel actual de como, digamos, do alcance dese porcentaxe, o sea, aquí poñeríamos o porcentaxe das persoas o de fogares que gastan, ten un gasto excesivo, e aquí poñeríamos cal é o límite a partir do que consideramos nós un gasto excesivo. Por lo tanto, hai que manexarse con dúas porcentaxes que non son diferentes. Un é o que establece o límite de gasto sobre o total dos ingresos do fogar ou das persoas, e aquí poñemos que porcentaxe da poboación ou dos fogares están por riba dese límite de gasto. E aquí poñeríamos que no noso ano donde empezamos a atacar a pobreza enerxética, imaginemos 2030, pois que en 2030, se aquí estamos no 20, imos estar no 18, non? Para poder facerlle unha monitorización, digamos, a nosa política contra a pobreza enerxética. Ben, este indicador, digamos, que é o único que obriga a reportar a plataforma de MyCovenant, é o que vamos a obter con dúas das ferramentas que imos explicar hoxe. Se quixéramos abordar máis indicadores, teríamos que ir a unha terceira ferramenta, non? Que é máis complexa. E esas ferramentas que permiten avaliar, calcular tanto este dato como este dato, son que chamamos preliminar e a preliminar simplificada. A avaliación preliminar e a avaliación preliminar simplificada. Ben,
Terceira parte terceira pata, non, da pobreza enerxética, as accións, non? Como pasa en mitigación e adaptación. Pois aquí temos, nos propoñemos, non, como parte desta ferramenta, o deseño dunha acción, ten que ser unha acción en chave, que decir, non vale que se sea unha acción normal, ten que ser unha acción chave de pobreza enerxética, que avaliar a pobreza enerxética do municipio, basicamente. E avaliala, digamos, de forma profunda, non? Que nos diga que así cales son os factores que influen nesa pobreza enerxética, que tipo de evacuación a sofre, onde está localizada, todo iso podemos facer, non? E iso implica como logo veremos, pois unha acción, digamos, máis avanzada, non? Que sería a terceira ferramenta, non? Temos a avaliación preliminar, que decíamos antes, e a evaluación preliminar simplificada, que nos permitían obter esas dos porcentaxes. Pero esta acción que debemos introducir no noso PACES xa permite avaliar, a parte desas porcentaxes, que deste indicador, outros indicadores, non? Dos 56. Esta acción ten un pouco este esquema, non? Que puxemos unha referencia de 18.000 euros, pero bueno, o que podía ser unha asistencia técnica pequena, pero e sería un pouco o esquema desa medida tipo que propoñemos. Pois basicamente a promover unha actividade local, consiste na avaliación da vulnerabilidade enerxética do municipio, a financia o municipio en principio, non? E que as xentes están interesados, non? A sociedade civil, cidadáns, ONGs, o propio municipio, non? Se financiaría eso con recursos propios da autoridade local, en principio, e abordaría os 5 sectores, non? Da pobreza enerxética, que son instalacións, habitabilidade, mobilidade, aspectos socioeconómicos e participación e concienciación. Esta temos a estrategia contra a pobreza enerxética, non? Que fixamos cun ano de referencia, digamos, de avaliación e un ano de obxectivo, de cando empezamos a notar as nosas políticas. Segundo, temos un indicador da avaliación da pobreza enerxética que nos obriga a establecer dúas porcentaxes, non? Unha do umbral digamos, a partir do cal consideramos que un fogar ou unha persoa está en situación de pobreza enerxética e que parte da poboación ou que parte dos fogares do noso municipio están en esa situación. E por último, unha medida tipo que debemos incluir nos PACES e que digamos, aborda en profundidade o problema, non? Independentemente de que podamos incluir outras medidas que xa temos en marcha, que se un concello, seguramente case todos os concellos xestionan o bono social eléctrico ou teñen outro tipo de políticas, non? Pode ter subvencións, pode ter, por exemplo, desgravacións fiscais para que, por exemplo, pode ter máis progresividade fiscal que a habitual con respecto aos ingresos, non? Por exemplo, onde hai políticas de rehabilitación se ten en conta a hora de adxudicar subvencións os ingresos dos fogares, normalmente. Entón, iso tamén é unha política contra a pobreza enerxética. A rehabilitación implica mellora enerxética e estamos subvencionando máis aqueles que teñen menos ingresos, non? Que decir, eso, digamos, se investigamos un pouco no concello, pois seguro que atopamos algunha medida máis que xa está en marcha, non? Ben, medida, digamos, estrela a que se refire a anterior a proposta de medida, non? Para loitar contra a pobreza enerxética, pois a facer unha avaliación da pobreza enerxética según está estandarizado, que o que propón o que o observatorio EPA, non? Que é Energy Poverty
a Misole Hub, que é a Observatorio da Pobreza Enerxética de Europa. Ten unha metodoloxía moi desenvolvida, moi aplicada xa, con resultados tal, e que están actualizando permanentemente e que se pode acceder a ela perfectamente na súa web, non? E ver como funciona. Pero basicamente, bueno, ten estes 7 pasos, non? Dende comprender a complexidade da pobreza enerxética, falar cos axentes implicados e interesalos no proceso, plantear unha serie de hipótesis ou varias hipótesis de por que afecta a pobreza enerxética no noso municipio, recoller información, definir que información se recolle e se trata, recoller datos e evidencias adicionais aparte desa información, non? Pues, bueno, estadísticas ou información que teña o Concello, tratar eses datos, confirmar ou non hipótesis e concluir coa definición da pobreza enerxética local, non? Os factores que influen, onde afecta, quen afecta, cal é o alcance, non? Etcétera. Non? Basicamente o proceso, non? Moi lóxico, non ten nada extraño. E que eso, ten unha serie de elementos que un mapa de recursos, non? Que temos no municipio, con que ou legislativamente cal é a nosa competencia nisto ou que recursos económicos podemos dispor para atacar este problema, non? Que subvencións pode haber, apoio externo, non? Que un grupo de traballo, pois grupos de traballo tanto internos como externos, non? Pode entrar a universidade, pode entrar outras administracións públicas a traballar, ou outro concello que o teña desenvolvido, por exemplo, non? Establecer unha serie de hipótesis con indicadores, non? Para poder medir todo, tanto a política como os seus resultados. Buscar información, tanto xerar datos, non? A través de enquisas, de entrevistas, etcétera. O sensorizar, por exemplo, sensorizar os fogares, pois é unha práctica moi habitual neste proceso, para saber que consumo teñen e onde o teñen. Se que teñen moi consumo alto porque teñen unha iluminación pois anticuada, ou é porque a lavadora e o frigorífico pois funcionan mal. Son causas diferentes, non? E, por último, integrar todos eses datos e concluir, non? Iso me pode explicar o esquema anterior, máis polo miúdo. Ben, pois iso sería a primeira opción, non? Que é contratar un servicio que nos faga todo ese proceso. Unha segunda opción sería ter unha... Bueno, sería traballar con digamos, con estimacións, máis que calcular e avaliar con detalle o que é a pobreza enerxética, traballaremos con estimacións. E o que nos interesaría, como veíamos antes, vou volver un poquinho atrás, é establecer este indicador, que é o que nos obriga a establecer a propia plataforma de Copenhagen Makers, e o marco de presentación de informes, que é o indicador de cal é o alcance municipal xeral do problema da pobreza enerxética. E para iso, a Estrategia Nacional contra a Pobreza Enerxética, que agora mismo digamos, estivo exposta a nova estrategia, que é 2025-2029, e houve achegas, non? De distintas organizacións, pois ten uns indicadores dos resultados desa estrategia para o período 2019-2024, están publicados na web do Miteco. Estes indicadores son 4, basicamente, os indicadores que utilizan para medir a pobreza enerxética, e o primeiro é o que nos interesa porque é o que se refire directamente ao gasto desproporcionado, non? E ese gasto desproporcionado, o Ministerio establece que a porcentaxe de poboación que dedica a gasto enerxética un porcentaxe dos seus ingresos que é superior ao doble da mediana nacional. Quer dizer, se collemos todos os datos que hai pois que se, bueno,
que resultan da enquisa de presupuestos familiares, que é de onde sacan os datos para avaliar a pobreza enerxética, pois o punto medio desa relación de datos de presupuestos familiares destinados, ¿no?, a, a gastos enerxéticos, a mediana é a que se toma como referencia, se multiplica por 2 esa mediana e todo fogar que pase do doble da mediana considerase que ten un gasto enerxético excesivo. Entón, isto está moi ben porque se refire directamente, quer dicir, este porcentaxe dos ingresos é o porcentaxe primeiro que temos que meter na plataforma de My Covenant, e o porcentaxe de poboación, de fogares ou de persoas, é a porcentaxe segunda que temos que meter en My Covenant, non? Entón, si temos este dato, temos resuelto o problema, non? Entón, para que necesitamos unha ferramenta? Pois porque este dato está para España, non está para ningún concello. Entón, temos que, bueno, e para a comunidade autónoma tamén está. Entón, temos que utilizar algún tipo de mecanismo para estimar cal é o dato municipal, non? Ainda que sexa así moi a grosso modo, pois estimar cal é o dato municipal para poder achegar ese indicador, o valor dese indicador. Aquí o temos, non? Teoría, o gasto desproporcionado. E o que comentaba, non? Esta primeira porcentaxe do indicador da estrategia é o que vai ao nivel actual de pobreza enerxética, e o segundo é, obviamente, o porcentaxe de ingresos que se considera excesivo, dedicar a gasto enerxético. Pois, basicamente, se tiveramos que cubrir isto para España, pois poñeríamos o valor para España excesivo para o ano 2023 é un 9%. Quer dizer, que en todos os fogares que adiquen máis dun 9% a gasto enerxético, pois considerase que teñen risco de pobreza enerxética, non? En España é un 17% da poboación que sofre este problema, non? En Galicia é un 17,4% en 2023, e o municipio temos que calculalo, non? Dependendo de que ferramenta utilicemos para estimalo, será un 9, ou a ferramenta calculará cal é ese umbral, non? Entón, temos dúas ferramentas, como decía antes, a avaliación preliminar e a evaluación preliminar simplificada. A evaluación preliminar, pois, basicamente pon en relación parte de que o prezo da enerxía non cambia, porque, digamos, é uniforme, non é exactamente así, pero, bueno, hai un mercado regulado, etcétera, hai compañías que subministran un precio, outras a outro, pero o acceso ao prezo da enerxía, o sea, o prezo de acceso á enerxía é uniforme para todo o mundo, non? Entón, quitamos ese factor que complica o cálculo, pois quitamos do cálculo da pobreza enerxética, a estimación da pobreza enerxética. Entón, basicamente, establecemos a porcentaxe de renta disponible en relación aos consumos, é o que nos vai importar, o sea, os ingresos baixos, bueno, os ingresos respecto ao consumo. E establecemos cal é o valor mediano no municipio, aplicamos o doble a ese valor mediano, exactamente igual que fai a estrategia nacional, e quen este por riba dese valor mediano, dese doble do valor mediano, duplo do valor mediano, pois se considera que está en risco de pobreza enerxética. É un esquema parecido, solo que non falamos de gasto, falamos solo de consumo. O sea, falamos de kilovatios hora en relación a euros. Indicados serían kilovatios hora entre euros, en vez de euros entre euros, vale? Ben.
E sobre todo o que é un lío, claro, os ingresos os temos por sección censal, non é problema, non? A renda, non? Por fogar e por persoa tamén. O consumo, pois o temos que calcular. Entón temos unha metodoloxía que un pouco vai, non me vou parar porque isto é o xeito da ferramenta que tedes na propia plataforma subida e podes descargar, que explica cada un dos pasos e dos datos, bueno, todos os datos que necesitades para calcular este indicador, non? O valor de referencia e logo que porcentaxe está por riba doble dese valor de referencia. E por último temos a variación preliminar simplificada, que o que fai é colle os resultados do indicador 2M, non? Ese indicador que nos dá a Estrategia Nacional, de que porcentaxe de fogares gastan enerxía o doble da mediana do que gastan os fogares españoles, non? E aplicamos, digamos, bueno, hai varios factores que influen, que eso sí que describe a estrategia, como a zona climática, o tamaño dos fogares, que a zona climática, basicamente as zonas de montaña ou máis frías teñen máis risco de pobreza enerxética, non? As condicións son para quentar, sobre todo para quentar, que é o problema de momento fundamental de quentar máis que enfriar. Pero pois, en Galicia, os concellos da montaña de Lugo e Ourense, pois son os que teñen máis risco de pobreza enerxética. O sea, fogares que hai ali. O tamaño dos fogares, cando estamos falando de fogares de unha ou dúas persoas, o risco é maior tamén, frente a fogares con máis persoas. E a renda dispoñible, efectivamente tamén, non? Obviamente, eso, non? Entón, hai outros factores que influen como, pois, cal é a ocupación da persoa principal, non? A persoa, digamos, da que dependen os recursos principalmente nun fogar, como digamos a cabeza de familia, non? De antes, pero pois se está desempregado, evidentemente o risco de pobreza enerxética é maior. Se está xubilado ou xubilada, pois tamén é maior. Quer dicir que hai situacións, se está empregado, pois non. Entonces, hai situacións que afectan, non? Pero é máis difícil ponderar eses factores. E outros factores, pois xa entrando no detalle da composición dos fogares, se son unha pareda de máis de 60 anos, se son, bueno, varía moito, non? Pero xa non temos datos tan finos nos concellos como para... Bueno, o concello podría telos, non? Pero visto de fora sería moi difícil de aplicar porque non están dispoñibles esos datos concello a concello. Entón, que facemos? Collemos o que é o indicador 2M a nivel nacional, que é tal como di a estrategia, un 17% para 2023. Aplicamos a zona climática, aplicamos o tamaño do fogar, bueno, e aplicamos a renda, que aquí falta para explicar. E temos unha táboa. Bueno, pois ben, e esta é a terceira avaliación. Que recurso? Esta explicación de un recurso que estamos subindo á plataforma. Que recurso subimos á plataforma? Pois é un recurso que explica a metodoloxía, tanto para cubrir a estrategia, como decía ao principio, para cubrir a estrategia, para cubrir a avaliación e para plantear esa acción tipo que planteábamos, ¿no? E explica, no caso da avaliación, tanto donde dá un acceso a metodoloxía do Observatorio Europeo de Pobreza Enerxética, explica como se fai o cálculo
da estimación preliminar, que é a máis complexa, e ten unha táboa que dá o dato que hai que meter para cubrir en My Covenant ese indicador, ¿no?, de estimación de pobreza enerxética coa estimación preliminar simplificada. Entón, si baixades ese PDF, podedes ver, temos desenvolvido que isto é unha sesión que non dá para explicar con máis detalle, pero desenvolvido pasiño a pasiño cada unha desas ferramentas. Na altura da película, digamos, que estamos en outubro de 2025, eu o que recomendamos na Oficina Técnica dos Concellos é que vayan ao anexo 2 dese documento e collan o sea, poñan como valor referencia para considerar que hai pobreza enerxética o 17%, ¿no?, que é o que establece a Estrategia Nacional, e marquen collan o dato do Concello para a porcentaxe que lle damos nos na táboa en función desa estimación simplificada. E así xa cubrirían esa estimación que lle pide a plataforma de My Covenant, aparte de cubrir a medida tipo e tal, e ter completo, digamos, o contido deste piar de pobreza enerxética no Paces. E isto é o que queríamos contaros, a ver, non sei se tes algunha dúbida, Dolores. Hola, ¿qué tal? Nada, gracias polas explicacións. No, dúbidas, realmente quedaronme bastante aclarados os pasos que debemos seguir. Non sei se vos sabedes que nós temos feito o segundo informe de seguimento e neste, claro, a min cando estuvimos traballando facendo este informe, preocupoume moito o tema deste iso da pobreza enerxética, porque, claro, creo que o punto máis débil é a obtención de datos, polo menos desde o Concello. Para min quedou bastante frouxo este tema. Si coordinamos con servizos sociais e con, bueno, os departamentos que Facenda e todas estas cousas para indicar. Pero creo que nos falta moitísima información, moitísimos datos, e a mellor, por exemplo, nos bono social non o tramitamos, pero temos referencia das familias, de risco de exclusión social e todas estas cousas, e aí facemos estimacións. Quizáis o camiño era a medida primeira que comentabas de contratar e que, bueno, facer entrevistas, mostrases, pero claro, nos non podemos facer entonces estamos facendo estimacións. E claro, por iso me interesaba para mellorar, para ver que podíamos facer. Bueno, e bueno, me parece interesante as cousas que apuntas e intentar ver por onde podemos ir. Por afondar un poquinho, bueno, iso como decía, a terceira metodoloxía é coller o dato e poñelo na plataforma e todo o que hai que facer. A metodoloxía intermedia, digamos, a que non hai que contratar, nos fixemos algún exemplo tipo, por exemplo, fixemos un exemplo tipo que a cidade da Coruña, que era complexo, ¿no? E claro, se traballando con a ferramenta de SIS permite mesmo, claro, se traballa sobre como os datos de consumo van a estar referidos aos fogares e as características dos fogares se toman do catastro, desa metodoloxía, pois se se traballa digitalmente co catastro, podese mesmo localizar que edificios teñen máis risco. É unha estimación a priori, habrá que confirmala, non? Pero se pode mapear a pobreza enerxética. Tamén creemos que hai que ter a competencia de manexar o SIS e tal, pero pódese facer con bastantes solvencia e mesmo toda a complicación que pode ter unha cidade de Coruña, que hai moitas excepcións e tal, nos datos do catastro e tal, nun sitio máis pequeno, pois iso como o Maña, non? Pois é máis sinxelo, que decir, non vai haber tantas cousas extrañas nos datos do catastro, non? E pode ser interesante intentar abordalo por aí, porque realmente pues, dá un mapa de onde pode estar, que terá que ver pues, coa obsolescencia da edificación, por exemplo, as edificacións máis bellas, que non foron ben mantidas, etcétera, non? Pois vai un pouco decir, bueno, pois aquí hai maior risco. E frente a, por exemplo, o traballo normal que se fai a demanda das persoas, nos servicios sociais normalmente, ou denuncias, tal, pero son as persoas demandantes as beneficiarias dese bono ou de calquer tipo de apoio, non?
Claro, este é máis proactivo, porque realmente dis, bueno, pois aquí hai un problema, pero ninguén está falando delo, e ninguén está pedindo axuda, non? Pode ser máis interesante intentar aplicar esa metodoloxía, non? Sí, estou de acordo, porque además o que estamos vendo hoxe en día tamén non son os que demandan por servizos sociais, sino cada vez vemos máis xente que nos seus fogares, xente de clase media, xente que non estará atendida por servizos sociais, pero que non pode quentar o seu fogar, é dicir, que están pasando Mm, frío no inverno. Entón, sí. eso, claro, habría que... Eu penso que é un traballo bastante Mm, extenso que hai que facer aí, pero claro, e abarcar mm, moitísimo. Entonces, eu desde un concello como o noso pequeno, o vexo moi polos recursos dos que dispoñemos, o vexo moi complicado, pero me parece moi interesante ir por aí, por ver mm. todos esos datos. Tamén Mm, hai un aspecto que sí trata, bueno, a estrategia nacional, pois as conclusións están moi ben, non? Por exemplo, que a pobreza enerxética agochada, porque igual que hai xente que gasta máis dunha porcentaxe dos seus recursos en enerxía, servicios enerxéticos, e estamos falando de fogares. Podemos introducir, se temos datos, o transporte, podemos introducir outras cousas, non? Eh, pero sobre o transporte, que é un factor bastante importante. Pero hai esa pobreza agochada que se estima que cando se gasta menos dunha porcentaxe é que estás escollendo entre quentar a casa e comer, basicamente. mm. Entón sí que eso tamén o analiza a estrategia nacional. Se analiza quen gasta demasiado ou que gasta demasiado pouco. Tamén o bo sería que Ujú, todo o mundo estivera nunha xa, unha marxe entre, ujú. non sei, o 4 e o 15, non? Unha cosa así. Ben, Moi pois ben, pois nada, nada. seguimos traballando Sí, entón. seguiremos tamén actualizando a ferramenta según haxa máis datos disponibles. Por Ujú, exemplo, a 2024, que xa sí. estemos, e se temos acceso a máis información estadística pública, pois podremos afinar máis a os resultados tamén. Pois, moitas Bueno, grazas. pois moitas gracias, vale. Veña, hasta logo. Saludos, hasta logo. Chao. Adiós, gracias.